de folía de esta noche será. De la noche no tu rey no acompaña y niña leal, acompaña y niña leal, acompaña y niña leal, esta noche de folía. Festival de Música Tradicional Forcarei 2022. Otra vez otro aplauso para entrar en el salón. Estoy absoluto, ¿eh? Estoy un poco nerviosa porque no son presentadora, pero esta gente arrisca, ¿sabes? Antes era maestra, luego pasáisme a vivir do conto y ahora pirán. Pues, no hay que decir que no, no menos cuando es no, ¿eh? Esta edición... Apagad los teléfonos móviles antes de nada porque ahí sale mi avena de maestra. El ojo me dejó la voz, ¿eh? Desde su última oportunidad. Este año, adícaselle esta edición a Manuel Cavadas Muras, o gaiteiro de Seoane. Hay otro más. Esto va a ir rodando. Entra así a formar parte do conxunto dos anteriores homenaxeados o gaiteiro Rabío Cortizo, o capador de muras. Sei un conto de capadores, pero teño que ser algo diplomático e non vos lo vou contar. Os diplomáticos do acordeón, David Raposeiras Correa, a familia Seivane, Adelino Pichel e os abrentes de Cerdedo. E é que sete edicións dan para moito, deron para xuntar agrupacións neste escenario como Traspé, Xirandola, Ponte Bella, o grupo etnográfico da Areosa de Portugal, a banda da música de Silleda, o coro Voces da Terra, Cantares de Brión, Coral Ruada, un lote de xente. É que isto ten sentido, porque o que se quería era xuntar a todas estas agrupacións coa intención, pois, de que estivéramos xuntiños, que xa fai tempo non, que non se pode un tocar. Todas elas poñen, como non pode ser de outro xeito, poñen en valor a cultura e a tradición da música na Galicia. Cando escribíamos estas palabras, lembrábame da miña bisaboa, eu criei-me con ela, chamaba Yaboa, e pensei no contenta que estaría hoxe aquí, porque moito lle gustaba a festa, a música e o baile. E chamaballe aboa, non bisaboa. Pero Niki, xa sabes que botei 3 meses encabritada con José, dicíame, José acabou sendo meu bisaboa. E vai botaría, fai si, muller si, ia deixar eu de ir ao baile. Eso nunca. Gustábame moito ir ao baile. Tiñas que ir por eses camiños, volver polas mesmas corredoiras. Ella deixara de bailar, ai, non como a outras miñas pobres, que polo que dirán non lles valía ninjú. Se non che vale a ti, vale tamén. Moito me ten enchido os petos o canario de cacajuetes. Dicíamos o canario, non era canario ni nada, pero sempre levaba unha gravata amarela. Que vendabas voltas, Veroniquiña, porque non había eu bailar, non como a outras, polo que dirán. E lembrei-me dela porque ela non perdía nunca unha festa. E hoxe abren con moita festa este festival as pandereteiras Luz de Queicoa, que nacen no ano 2015 no seo da banda de gaitas do Concello de Forcarei, dirixidas por Samuel Vila. Hoxe no seu programa, non sei se ustedes por aí na mão, pero se non xa me lo dixo eu, que me mandaron que tamén dixera isto, Cantija da Noite, Over the Rio, Paso Doble da Area Brava e a Muñeira de Xabaxás. O seu nome, para que non nos saiba, procede da linguaxe dos canteiros, porque hai que seguir picando na pedra, tan característico na terra de montes, e significa vamos de festa. Deixo-vos con eles e elas, pandereteiras Luz de Queicoa. Por favor.
canario veroniquiña, porque no me había bailado, pero no ha jarrado. No ha jarrado, no estaba ya ajo por aquí. Si hay menores, se lo explicado en la casa, ¿vale? No estaba ya ajo por aquí. Pero porque no había abuela, es porque no había José Mina. Pero vos a decir algo, decíame a miña aboa, que realmente era miña bisaboa, pero criarme con ela para mí era abuela. Decíame, Veroniquiña, pero cando algo molesta, hai que mandar aviso. E eu mandei. Non foi no baile de Ares, ni no de Mujardos, ni no de Cervás. Pero xa no de Meá mandei aviso, fui un da un amigo do canario e dixelle, oiches, xa lle podes decir ao teu amigo o canario que se quere seguir bailando conmigo, deixe na casa xo que trai no peto e non vai e non me di que a lanterna que para vir preparado os bailes e volver polas corredoiras o canario tiña que vir coa lanterna. E contoume miña abuela a min que cando algo molesta hai que mandar aviso. Ela mandara, e dende que mandou por aquí, nada máis notara. Pero tamén contoume coa alegría dunha vella que morre cando lle dá a gana aos 94, ainda que le va morrendo dende os 35, aos 94. Coa alegría dunha vella que morre cando lle dá a gana, dixome, cando ajo moleste, hai que mandar recado. Eu mandei por aquí, nada máis notei. Pero eu benche sabía co que levaba o canario no peto non era lanterna. E con esa alegría quero chegar eu a vella, e con esa alegría hoxe quero presentarvos a Asociación Cultural do Naire, que aínda que non os coitaxedes por aquí estánme dicindo, xa está Verónica, porque eu vou improvisando poquinhos de tempo, non é? Eles nacen no 2000 na Coruña, co obxectivo de recuperar, promover e difundir o noso folclore. Se tedes televisión, seguramente os teñades visto colaborando con Xavier Díaz, con Pablo Díaz, coas Tan Xubeiras, con Milla Doiro, que empañou, e se non tedes televisión, pois xa volo puntuar. Que dicirvos deles? Pois que teñen unha escola de canto, de baile, de música, e o que máis me gustou, que teñen un grupo de xente nova que sigue conservando o legado que lle deixaron e que foi transmitido polos seus maiores. Pode haber algo máis bonito? Pois sí, sí que o hai. O que lle guste ir de festa esta xente, porque estaba lendo aí todas as reseñas, estiveron en todos os festivais aquí do país, logo deron o salto estado e o máis alá. E no ano 2007, 2014, 2022, ata participaron no Festival Intercéltico do Lorient, alá na Bretaña Francesa, porque a quen lle gusta, recunca. Isto como viño, como cando lle preguntaba a miña abuela, logo a ti interesa a que che gusta máis, o blanco ou o tinto, ela decía, ai, sí, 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 sí. Deixemos a todos e a todas vos, é un chiste corretado este, deixemos a todos e a todas vos coa Asociación Cultural do Naire. Thank you.
a J. Carballesa de Soarre do Caurel, Ribeirana de Limiñoa, Muiñeira de Vilamayor, Serán de Pereiras e pola vila de Balouza, vos pedir que non marchedes, porque vai a vir un membro ou unha membra, non o sei, que non me confirmaron, da banda de jaitas a entregarvos un ben merecido agasallo. ¡Viva el aire! Xa podedes ir en paz, tedes a bendición. Seguintes, están aí esperando. É unha honra para mí hoxe poder presentar o coro Cántigas da Terra. Nace en 1916 tamén na Coruña, pero nun momento pois tan importante dentro dun contexto galeguista, xusto cando se fundan as Irmandades da Fala. Xa podes imaginar, non? Ese rebulir, esa emoción, esa creatividade fai xermolar pois de todo: o canto, o baile, o teatro, a poesía, a pintura, e faino nun momento clave, nos albores da globalización, nos que xa se albiscan síntomas de esquecemento e menosprecio polo propio. Pero aí estaban eles, siguen estando eles e elas cunha traxectoria moi ampla e fecunda. Destaca o recoñecemento de Galicia como nación celta dentro do segundo congreso do mundo celta, xa no ano 54 na Bretaña. O coro foi o primeiro embaixador galego no Festival do Oriente, e o seu arquivo, conta con máis de 700 partituras. Que vos vou dicir? Que teñen recuperado todo tipo de instrumentos musicais populares, especialmente a zanfona, con Escola Lá na cidade da Coruña. Traballan na recuperación do espazo que lle propio dentro do país, no uso normal do noso idioma e na interrelación entre as distintas áreas da cultura, cumprindo o desexo dos seus fundadores. Hoxe traen un programa florido para compartir con todos e todas nós: o Pasarrúas de Ambite, a Foliada de Negreira, Foliada de Santa Cristina de Barro, Maneo de Aulla, Foliada da Aulla, o Fachendoso. Cantan os galos Foliada Bento Doleres, os queridiños e Foliada Maía. Non sei se estarán listos ou listas, ou lles conto algo da miña boca. A ver se me chivan por aquí. Ai, si, ó, son un lote deles. Deixo vos a todos e a todas vos co coro Cántigas da Terra.
gaitas de Forcarei a entregar o merecido agasallo e xa está por aí. Non sei a quen lle das, ese que parece que manda máis. Non. Mira, antes lo dijo. No se entera. Nada, nada, vai, vai. Vai en paz, nada. Luego vuelve. Sí, sí. Contóme miña bisabó antes de morrer que si me lembraba da marca que tiña aquí o meu bisabó José. Dixe, pues non me acordo, pois tiña, tiña. Sempre dixo que foi picando na leña. Alajo como fai Teresinha, volvo contar bo, bo. Dixo que estaban desfollando no millo, porque antes non había discotecas, e dicía, había que traballar, e logo viña a festa. E ali estaban os mozos e as mozas, e ali estaba ela, e ali estaba el. E di ela, e non vai, e non lle toca a José, a espija reina. Non sei aquí, pero na piña terra, cando a xente toca a espija reina, ten dereito a darlle un bico a quen queira. E non vai, non lle toca a José. Alo ben dereitiño pra mi e a José non. El dereitiño pra mi e a José que non. El dereitiño busca o bico así, co bico. E a José que non. E canto chegou o cabo miña, agarrei unha zoca, espetei na cabeza. Sempre dixo que foi picando na leña. Mirade como son eu, que ás veces levamos o patriarcado así que non nos damos quitado. O primeiro que se me ocorreu preguntarlle foi, pero logo non moceaba de xa daquelas. Dixo ela, ai, sí, sí, claro que sí. E o logo que mal che tiña que che der un bico ali diante da xente. E mirade como era, brava to último día, quedouse así tensa, pensativa. Dixo, mira, Veroniquiña, eu non sei en que ano naciches ti, ou si non tes televisión. Pero xa na televisión di que non, é non, e non é non, dixenlle que non, saquei a zoca, espetei na cabeza, dixen a barra carallo pa vella. Non sei se se pode dicir eso aquí, pero bueno, un palabrón destes. Eu a eles non nos coñecín na televisión. Foi no ano 2017, creo, ou 19, como pasa o tempo, vou non mirar que non quero mentir. Esperad aquí, que teño no 19. Xusto antes de que chegara esta pandemia, aí empezou a miña relación de amor coa banda de gaitas de Forcarei, porque eles estaban alá no Trader Fest de Compostela, na praza da Quintana, e un insensato tivo ben pois nominarme tamén para que presentara aquela previa do Festival do Lorient. E mirade se metín a pata, e cando presentei un tema de cachafeiro, chameille chafalleiro. Sí, isto foi verdade. Non me enterei, porque foi lendo así e non me enterei, pero logo foi unha parte de atrás, estaba todo rindo e logo entendi. Pero o amor é así, ás veces un pide volver. Pedironme volver a estar aquí, estou moi contenta, verdade. Eu que nunca presento nada porque desto non sei facer, pero estou encantada de poder presentarvos a que xa coñecedes, a banda de gaitas de Forcarei. Mandaron un testiño tan bonito que non puiden evitar metelo, non quero nin modificalo. Arrolados polo bater das follas dos carballos na terra de montes, polo son das fervenzas en inverno e o repinicar da choiva na pedra, nace no 2006 a banda de gaitas de Forcarei, ademais con rima, da man de David Raposeiras e Xavier Álvarez, que se deixaron inspirar pola terra de gaiteiros para crear esta formación que ten como eixo principal, e agora vou dicilo ben, ten como eixo principal a lembranza da figura de Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Souterno. Esta máis está un tonto un lápis porque non paras na casa, esta vida debe de pedirlles outras. Festival Intercéntrico do Lorient
Mercatino di Natali del Popoli, esto en Italia, no sé si estaba en así o no, igual es otra como de Cachofeiro. Festival Terta de Ortigueira, El Ojo, Santander, Granollers, Madrid, Portugal, e son che moito de andar as bandas tamén. Non como eu cando veño da foliada, non esas bandas, non do lado ponto. Coas bandas de música, porque sei que teñen feito un lote de colaboracións coa banda de música de Compostela, de Pontevedra e de Silleda. E foi alá, no ano 2019, cando nos coñecimos. Non sei, seguramente, de vivir a Belino, non cabe a menor dúbida de que estaría moi orgulloso dos brotes da árbore que plantou. Actualmente a banda está dirixida polos mestres Manuel Otero a jaita, José Antonio Vidueiros en linguaxe musical e Samuel Vila en percusión. E hoxe teño a alegría e a fortuna de presentar novas incorporacións, porque hai que nacer xente nova e os velhos pois teñen que ir marchando, as cousas como son. E vou vos presentar a Sabela Vidueiros Lois, a gaita, Alba Janeiro Bugallo, a pandeireta, Laura García Cerdeira, a pandeireta e Daniel Lavandeira ao bombo. E abrimos teló, estades listas ou non? Pois non abrimos teló, porque isto é maravilloso, porque un minutinho nada máis. Podía contarvos a outra da miña avoa, pero esta dame vergonza. Contaba ela, pero non era dela, era da veciña, da señora Elvira. Unha señora bella, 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 acorda toda a vida, bella, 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 porque xa debeu de nacer bella, penso eu, así ela co pelo branco, dous dentes, pero ben colocados, un derriba do outro. Dicía ela que moi pobre, que xa só lle quedaban dous dentes, tres peliños e unha almorrana. Ela sempre iba sin brajas, non sei se pola pobreza ou pola almorrana, un referente para mí. Ela... Pois se trouxe. A señora Elvira nunca quixera, home, nunca quixera. A señora Elvira nunca quixera, me dá a niña. E ven unha saiu mal. Pero por aquí, aí teña enferma unha. E ás 5 da tarde sempre saía o banco do lado da porta da casa, que é onde saímos todas as que queremos estar jubiladas, ver a vida pasar. Ela sentaba así, arremanjaba a bata cruzada, pena de non ter unha silliña así para mí. Bueno, arremanjaba así a batiña, paniño na cabeza, e ela esperaba. E ás 5 da tarde chejaba ela, un pelo negro, uns ollos verdes, deritiño para ela. Ela esperaba. E cando ela chejaba o cabo dela, restrejábaselle polas pernas, como facendo o símbolo do infinito, como levando aquela muller a ver o firmamento todo. Era un gato, non pensedes mal. E cando o gato pasaba por ese punto de infinito conecta, que xa sabedes donde é, xusto no medio. Sabedes aquí, sabedes, bueno, estou internacional. O gato de calde un mes puñerse o ramo alto. Ai, espero que non haxa moitos nenos e nenas pequenos. Poña así o rabo alto e cos tres peliños del rozaba yo os tres peliños de Elvira. E ao esas 5 da tarde escoitaba ese puntual a señora Elvira suspirar. Ai, bueno, pois ajo é ajo. Podedes aplaudir. Que punto me lato me pasan por contentos, por calladas. Sempre me di miña moa que ainda está viva. Mulleriña, tens que ir contando esas por calladas e eu aprender as me outras. Xa está, xa está. Hoxe, a banda de Jaitas trae un programa que comeza con Ventosiño, danza e contra danza de Darbo, Bebadoura e Cantigas Mariñeiras. E logo teremos a Junga, que é outra sorpresa. Forte aplauso para a banda de Jaitas de Forcarei. Thank you.
saques y así pueden salir dun en un e teñen o aplauso que merecen, non? As novas incorporacións. Que tal os novos? Bueno, non o dixa desajora. Claro, pero imagínate que me digan como... Damos paso, con un fuerte aplauso, a Sabela Vidueiros Lois.
volve, as ondiñas veñen e as ondiñas van, e os que chejan agora é un trío. Porque a cousa xa estaba picante, non? É o trío de perdidos, de perdidos al trío. É un trío musical que podría encadrarse dentro do xénero de tríos románticos polos boleros, aínda que tamén se achegan asiduamente a música folclórica galega, española e sudamericana, porque esta xente non ten límites. Contan con tres discos, Catro Vidas, En Vivo e Vacilón, e sei que as entrades no YouTube podedes ver un vídeo estrés, tres que entran por aquí chamado El Último Trago. Con máis de 800.000 reproduccións no YouTube, mi madriña. Isto non sei se sería gracias ás actuacións do Luar. 771.000, exactamente. Bueno, pero cando saijamos de aquí van a os 800.000 máis. Inexplicable. Non sei se sería gracias ás actuacións que teñen feito no Luar, o himno do Cocido de la Lid, o do cincuentenario do CEA, ou se será porque eles o valen. Eles son Jesús Manuel, José Luis e Juan García, pero son máis coñecidos como a Senante, Fator e Camariñas. Nace este trío, que non eles, en Lalí, en 2011, e seu nome débese a Camariñas. Seica, polas serias dúbidas que tiña de que a cousa fose funcionar. Xa sabedes, eles son de Perdidos o Trío. Moitas gracias. Antes de nada, é un placer enorme estar en esta terra de músicos, escoitando música e facendo música, que é a segunda cousa que máis nos gusta. E agradecer a organización, especialmente a Toni Vidueiros, o interés que puxo en que viñéramos. E vamos a ver, a facer dúas ou tres cousiñas. De que estaba adiante sentado escoitando e vendo todo este derroche de talento que pasou por aquí, pedíamos que pues, poder aí agora ve como o corcho da botella, pode jodela pero non aporta nada. Esperemos que non pase así. A ver se vamos. Ai, si, pasariño canta, canta esta linda canción, para que puedas botar as penas tu corazón. E cada noite que eu sinto chorar, mais e mais alma comento, tanta tristura tenho sem piar, que me chega o sentimento. Canta, paxariño, canta, canta esta linda canción, para que poidas botar as penas do corazón. Paso o inverno, chego o verán, que alegre estás, paxariño. Cantarte es un fermoso cantar, es otro amor en o niño. Canta, paxariño, canta, canta esta linda canción, para que puedas botar as penas do corazón. Canta, paxariño, canta, canta esta linda canción, para
aquí hoxe é que, bueno, cando empezamos a preparar o festival ahora polo mes de xaneiro, pois sabedes que houve unha tragedia no mar. Entonces, pois bueno, tiñamos pensado pois co festival foron un pouquiño enfocado en unha homenaxe a esa tragedia. O que pasa é que os tempos van tan rápido que, bueno, xa parece que se olvidou todo. É unha das pezas que tocamos antes, que foi do de Folía de Mariñeiras, pois era dedicada a eles, e esta canción que vamos a interpretar a continuación con unha canción moi bonita, e como lle dixen no ensaio, voy a dedicar a Gemelo e a Groba. Groba, un paso adiante, por favor, que quero que tengo... componente da banda que levan conosco, non son aquí de Forcarei, pero como se foran levan desde o primer día que empezamos cos ensaios. Bueno, pois sí que lle gusta moi, que lle facía moita ilusión tocar esta canción, entón, por bueno, ocorreuseme chamar ao Real Madrid da canción, non? Bueno, chamei a Senan de aceptar unha primeira. Agradecerle moitísimo que viñaran desinteresadamente. Esta canción vai dedicada tamén a todos eses patróns que durante a pandemia pois nos deixaron, patrón de barco, que en tempos moi difíciles despois da porguerra pois tiraron por moitas familias para adiante con moito sacrificio e bueno, non tiveron un final moi bonito. Entón, para eles, esta canción que o Revilla creo que a quere poñer de himno de Cantabria, é unha canción moi bonita dos irmáns Agüero, chamase Ventos do Norte. Para todos vós, en homenaxe a todas esas xente que nos deixou durante a pandemia, Ventos do Norte. Esperamos que guste. Gracias. Que sae do mar.
Gracias. Tres. Cha-cha-cha, vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. A la china hay que darle cariño, a la prieta tremendo apretón, a la rubia hay que darle besitos, pero todas gozan de vacilón. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Una sueña con la vida al niño, otra sigue en un televisor. Hay algunas que quieren castillo, pero todas gozan de vacilón. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Unas tienen la cara bonita, otras tienen nariz de ratón. Las hay gordas también delgaditas, pero todas gozan de vacilón. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. No es malo todo el ladrón, no es ladrón todo el que roba, pues te roba el corazón. ¿Cómo lo hace esta trova? Sé que muchas formas hay de pasar lo divertido, y la mejor es hacerlo con de perdidos al trío. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Vacilón, qué rico vacilón. Cha-cha-cha, qué rico cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Díxome a paja por si non checa pila. A paja es. Loja non encende. Din que todo que a marquita de algún xeito o mar todo devolve. Oxe foi todo traer, todo traer. E trouxernos aquí de perdidos al trío. E como non podía ser de outro xeito, non vades marchar, son o plato de pulpo. Así que fai entrega. Fai entrega do aniversario. Ah, vacío. A banda de xaña que... Xa podedes ir tranquilos, tedes a bendición e nos seguimos, xa case chegando o final. Estou contentísima de estar hoxe aquí compartindo escenario con tanta alegría. Hoxe o mar trouxe nos terra, trouxe nos tradición, trouxe nos o que máis me gusta a mí, o contar, o cantar e o bailar, porque é o único xeito que temos de seguir xuntas e de que a memoria non morra. Xa chegando cara ao final, teño aquí na tarxeta que é o momento do homenaxe. Gracias por estar nesta sétima edición do Festival de Música Tradicional de Forcarei 2022, neste homenaxe a Manuel Cavada, o gaiteiro de Seoane. Vamos agora a proceder cunha proxección, un vídeo duns 6 minutiños, a realización é de María A Villeira Pomar. Eu vou por este lado para non incorrer. Pero...
me pareceu cando escoitei na festa de seu ano. Arriba, que a aurora comeza a pintar a luz que non mora na terra e no mar. Deixad o leitiño, meniñas, deixad que os vosos olliños dan máis claridade. Bonitos versos, verdade? Así me pareceu cando escoitei na festa de Seoane. Teño que confesar que cando escoito unha melodía que me gusta, non a podo sacar da cabeza. Recordo chegar á casa esa noite e estar a practicar, ata que me saíu. Non son músico de formación, senón de corazón. Tanta paixón fixo que un frío día de decembro de 1970, este meu corazón non puidera con tanta formosura e decidira que xa era hora de descansar. Meu Deus, ando un pouco moriñento. Mira que comezar por o final. Permítanme presentarme. Chamo Manuel Cavada Muras, veciño de Seoane. A moito orgullo. Como reza o meu carné, nací o 22 de xuño de 1909. Xa choveu. Fillo de carpinteiro, do que aprendí a profesión, e dunha muller moi traballadora. Non puiden estudar, como moitos naquela época. Pero sempre fun un rapaz avispado e teimudo, polo que nas casas nas que traballei sempre apreciaron os meus finos traballos. Curiosidade e gañas de aprender non me faltaban. Ata fun quen de facer a primeira instalación eléctrica do lugar. Supoño que esas inquedanzas por aprender de ter sempre algo na cachola leváronme ao mundo da música. Recordo que con 18 anos merquei unha gaita a un tal García de Riobó e fun aprendendo de oído. Naqueles tempos non había ninguén na zona que dera clases de música. Así que, entre o que escoitaba na radio e nas festas, fun pouco a pouco aprendendo só. Ata que xa non era soamente Manuel, era coñecido como gaiteiro de Seoane. Pronto comecei a tocar nas misas, bodas, comunións, tabernas, onde me quixeron escoitar. Recorría as parroquias cercanas, Pereira, Xestoso, Ribela, Codeseda, Liripio. Recordo como se fora hoxe as festas de San Xoán, na época de San Xalo Millo. Polo San Juan, chegando a Seoane, polo monte do Tourán, gaiteirinho, ti que fas, polo verá, todos achando no millo e ti co gaita na man. Non che era mala vida, a vida de gaiteiro, ademais, o de tocar a gaita, axudaba cos mozos. En Seoane hai boas mozas, en Ribela, ganas delas, en Liripio, Quintillán, Arruzados, Carabillas, Pascancelas. Boas mozas había en todos os lados, así que en Ribela, Ribela, pero se ías a Quintillán, as de Quintillán, se non querías que che deran paus. Aos 21 anos tive que marchar a mil, e logo esa maldita guerra, canto deixei na miña terra, a miña rosa, non había outro como a ela. E os meus tres pequenos, Teresa, Pepe e Josefa. Pero non así a gaita. Moitas melodías sacudiron a morriña que me acompañaba. Cantos malos recordos axudou a apartar. Non me gusta falar desta época, pero tiven a sorte de non ir ao fronte durante o primeiro ano, grazas a ser músico. Moito lle escribín á miña muller durante eses anos. Neses tempos tiñamos que ter moito cuidado co que escribíamos. En Rosa e mais eu falábamos en clave, por se nos revisaban a correspondencia. Pasei no mar. Rosa estaba preocupada e pensaba que lle mentía cando tive que estar hospitalizada en Burgos ao recibir un tiro na perna. Tardaba en curar e pensaba que pasaba algo máis grave. Por lo menos recibín un trato de favor por ser músico. Non se me saca aínda da cabeza cando tivemos que cruzar o río Ebro.
todo vermello por la sangre dos caídos. Canta, barbarie. Pero con sorte volví vivo. Volveron as festas. Grela, Trapa de Sabuceno, Nicoy, Parque Marín. Ampliamos a familia con Valerio e Idensino. E ainda que a vida tenga as súas cousas, pouco a pouco fun recuperando a miña paixón. Teño que confesar que cando comecei coa gaita, comecei tamén coa acordeón. Pero non sei por qué, sempre me tirou máis o son da gaita, polo que ao final decidí venderlle a Jesús de Chamosa. Xotas, muñeiras e mazurcas permitironme recuperar ese carácter alegre e paradeiro da miña xuventude. Non andei só, xa que formei un trío xunto con Manuel Gerpe, que tocaba o tamboril e o bombo. E con Ernestinho Filloi, con Beliña, como tocaba xa con bandeireta. Por desgraza, morreu novo, así que aí seguíamos Manuel e Maiseu. Fixemos pasar dúas nas festas da Estrada. Tocamos no rosario de dúas igrexas. En Acibeiro, Quintillán, Estrelo, Campanelas, onde nos chamaron. Facendo gozar a todos os vecinos con cancións como a Rianxeira ou o Paraugas de Xosé. Ninguén é profeta na súa terra. Despois de moitos anos, o meu corazón descansa, cheo de agradecemento. Como di a canción, da vida ata o fin, aquí se despide Manuel Cabada Muros, o gaiteiro de Seoane. Investigador das músicas da Terra de Montes, el é Rubén Troitiño. Que traio hoxe aquí non é broma, non é broma, non é nada máis e nada menos que o punteiro original do gaiteiro de Seoane. Podería me liar moito falando sobre os gaiteiros da Terra de Montes, que é unha cousa que min, para min é a miña paixón. Simplemente comentar varios detalles deste punteiro que foi recuperado, que tiña a familia na súa casa. Unha delas é comentar, pois, o uso da chave dentro dos punteiros, que eso non é moi habitual na zona de Terra de Montes. De feito, é o primeiro que teño, polo menos, documentado, que utilizaba unha chave para subir as notas máis agudas. E tamén comentar o uso do toque pechado. É dicir, nos, cando tocamos a gaita, podemos facelo en dúas maneiras. Unha é abrindo todos os dedos, e outra é ir pechando os dedos a medida que vamos facendo soar o punteiro. Entón, nada, simplemente quería eso, reiterar outra vez as gracias por me invitar a este evento e tamén por facer outra vez soar este punteiro, polo menos para intentar recuperar como eran aqueles sons. Non quería... Sí, dende o ano 74 xa non se volveu a facer soar. Quería facer tamén unha cousa, ensinar unha cousa que a familia pois tamén teña agardado, que era isto, que me chamou moitísima atención, que é un reloxo de bolsillo. Pero o curioso que teña este reloxo de bolsillo é que dentro deste reloxo tiña agardado as palletas da gaita. É dicir, que é como se o tempo se parase neste intre, e recuperámolo agora para volver a escoitar outra vez a gaita do gaiteiro de Seoane. Gracias.
peza do seu repertorio, seguramente escoitaredes un son un pouco diferente ao que estamos agora acostumados a escoitar, as gaitas de antes. Esta que é unha gaita do Obradoiro de García de Riobó, a sonoridade cambiou, é dicir, todo evolucionou, o instrumento evolucionou, as técnicas de construcción evolucionaron, xa pola propia tímbrica, ides descubrir, ides escoitar pois como sonaban antes as gaitas nesta zona. E nada máis, vou facelo soar, a ver que tal, porque tamén é un instrumento que leva moito tempo parado e pois custa un pouquinho pois coller a temperatura. Entón nada, espero que vos guste, imos a volver a escoitar o Gaitiro de Soane interpretando unha peza pola miña parte do seu repertorio. Graciñas. Temos tamén un agasallo para él. Non sei por onde anda María Villeira, realizadora da proxección que vimos. Está por aquí. Se non está aquí, por onde? Ah, estás aí. Tamén hai un agasallo para ti. Podemos marcharse en un agasallo especial para a familia de Manuel Cavada, o gaiteiro de Seoane, e recolle Sonia Barreiro. Chegamos ata o final. É o momento dos agradecementos, de aplausos, xa sei que vades ben. A ver se podemos aguantaros ata o último momento, porque temos agradecementos para asistencia e agradecementos tamén para colaboración. Empezamos con asistencia. Cando remata, truxamos todas. Estades preparadas? Home, como non? Vamos alá. Agradecemento especial a Verónica Pichel Guisande, alcaldesa de Forcarei e representante dos partidos da Corporación Municipal, a José Manuel Pinar Rodríguez, ao director.
de todo este querido instituto, a todos e todas as presentes que se ponos, pois non teríamos ojos para seguir traballando e mellorando ano tras ano, e tamén a familia de Manuel Cavada Muras, porque a súa presencia indícanos o agrado con que recibe o recoñecemento efecto que se lle faz nesta séptima edición do festival. Tamén agradecemos a todas as persoas que colaboran en que esta séptima edición sexa posible. O Concello de Forcarei, Deputación de Pontevedra, José Manuel Pinal, polo seu apoio e colaboración coa banda de gaitas. A Floristería Nenúfar, que da música sen flores. O CEIM Nosa Señora das Dores e o CEIM Soutelo de Montes. A todas as familias, membros da banda, profesorado, pola colaboración prestada ao longo de todo o ano e para o festival en concreto. Tamén, forte aplauso á Xunta Directiva da Asociación Cultural da Banda de Gaitas de Forcarei. Sí, bueno, antes de rematar, quería facer un pequeno agasallo a que foi presentadora do noso festival durante 7 edicións. Este ano está lesionada e non pode vir a presentar, entón, Aurora. Dos cousiñas antes de rematar. Agradecer aos grupos Luz de Queicoa, Donaire, Cantigas da Terra. Tivemos aquí dous grupos do mellorciño de Galicia e dunha maneira desinteresada que é moito de agradecer que participaran neste festival que hoxe contou con un moi alto nivel musical. Tamén co grupo de Perdidos al Trío, como dixen antes, por contar con eles todos de maneira desinteresada. Quero agradecer, facer un agradecemento especial este ano ao Concello, porque, bueno, foron todas facilidades para poder actuar aquí. Isto leva un montaje que leva bastante tempo, tivemos o auditorio a nosa disposición. Bueno, tamén dicir que dende o mes de outubro, dende o nacemento da banda de gaitas, a banda ensaiaba no colexio de Forcarei, e dende outubro cedéronos o auditorio para ensaiar a agrupación. Eu, dende a banda de gaitas, só lle quedou unha cousinha por facer, que vamos impedindo a ver se podemos ter aquí un localiño para nós, para ter as nosas cousas. Bueno, único que lle quería pedir a ver se nos vindeiros meses se poden sentar en un local para que nos podamos ter todo guardado. Moitas gracias pola colaboración que tiveron neste festival. Tamén quero un agradecimiento especial á familia de Manuel Cavada Vázquez, ou perdón, Manuel Cavada, o Gaiteiro Xoane, sobre todo a Sonia que, bueno, fueron todo facilidades, volcouse con toda a familia, a Pablo, alumno do colexio, que foi o que puxo a voz do Gaiteiro de Xoane, a María polo montaxe, a Rubén, eternamente agradecido polo traballo que está facendo, pola música de Terra de Montes, e por darlle outra vez aquí vida, hoxe un punteiro que levaba parado desde o ano 74. A directiva da banda de gaitas, especialmente a Enrique, que non pode estar hoxe aquí por motivos de saúde, moitísimas gracias por todo o traballo que está a facer. Como non, non nos podemos olvidar de Pinal, que temos hoxe aquí, José Pinal, unha forte aplauso para ele. Monte Gandía.
alianzas, moitos proxectos, os frases que temos. Foi un placer fundamental para non ser como noso padriño. Moitísimas gracias. Para non ser un placer que estea, que siga vindo este festival. A Juan Manuel Vidueiros, que dende o nacemento da banda de gaitas ata o ano pasado pois foi o profesor de percusión da agrupación, co cal Rubén ou Samuel dou dou o cambio, pois dende este curso Samuel é o novo profesor de percusión. Un aplauso, porque a verdade que fixo que isto non para. Temos agora dous novos espectáculos, un o día 17 de maio no Auditorio de Portas, un espectáculo que se chama Gallaecia, coa banda de Lantaño, bueno, con un montón de artistas. O 28 de maio coa banda artística de Merza no Galo de Curral en Vila de Cruces, o día 29 de maio na Plaza da Quintana coa banda municipal de Santiago de Compostela ás 7, entón están todos invitados. Decir que tamén no verán estamos invitados a Santander, invitados polo Centro Galego Santander, pois faremos unha viaxe de 3-4 días, estamos invitados a participar na festa do Santiago Apóstol, que é a semana grande da festa de Santander. Para rematar, decir que foron 2 anos dificilísimos, nos hasta duramos en seguir co proxecto, estábamos un poquinho cansados, e a verdade que, bueno, os chavales responderon genial. Isto é moi difícil mantelo, moi, moi difícil, e requere moitísimo traballo. Entón, nada, pido a todos que sumen, que non resten, que intente sumar, e así será todo un pouquinho máis doado. Veña, moitísimas gracias, da gusto ver o auditorio cheo. E como lle gustaba ao Gaitero Soane, a Alborada Galega, hoxe vamos a rematar coa Alborada de Galega e despois un par de sorpresiñas máis. Moitísimas gracias, vémonos ao ano.
Esta noite foliada, esta noite será.